Bo día a todas e a todos. Moitísimas grazas por acompañarnos outro venres aquí na rolda de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar e donde hoxe aprobamos a mobilización de 5,2 millóns de euros nos seguintes asuntos. Un asunto que ten que ver cas escolas de música, porque aprobamos as bases das axudas cun importe de 144.000 euros, preto de 2,4 millóns de euros para a asinatura dun convenio co Concello de Vigo para humanizar a Rúa Rosalía de Castro e preto de 2,9 millóns de euros do Plan Máis Provincia, en base ao cal vamos a financiar 9 proxectos de obras de 6 concellos. E fora da orde do día, pois, unha vez que se puxo en marcha fai 2 meses, o programa Liña Conecta Rural, queremos facer un balance. E outra cuestión, a última que está moi de actualidade e que despois detallarei. E comenzamos. Facémolo falando das liñas de axuda para o eido cultural, que amosa o noso compromiso co tecido asociativo da provincia. E hoxe aprobamos as bases dunha nova convocatoria das axudas para as escolas de música sen dependentes de asociacións sen ánimo de lucro, que estará dotada con 144.000 euros. Digo e matizo o de asociacións sen ánimo de lucro que non teñen que ver aquelas que son de dependencia de concellos, as municipais. O importe, os 144.000 euros, é un 20% máis co ano pasado. 120.000 tiña o ano pasado, pero é que xa no ano 25 incrementaramos un 20%, e no ano 24 un 10%. Aquí temos un incremento, se o comparamos co orzamento que había cando chegamos aquí do ano 23, dun 60%. En 3 anos, un incremento do 60% para as axudas ás escolas de música dependentes de asociacións sen ánimo de lucro. Que poden sufragar? Os gastos de persoal, o material de oficina, as suministracións, a reparación e a conservación dos seus locais, a reparación de instrumentos, primas de seguros, servicios de asesoría ou xestoría, entre outros. E como é habitual, para o proceso de selección e logo outorgar a axuda, é concurrencia competitiva, en base a uns criterios obxectivos, como é o número de alumnos e docentes, o orzamento dos gastos da escola ou as especialidades impartidas. E seguimos dando pasos para que cada ano esta liña de axudas conte con un maior crédito e poda atender as necesidades ás que afrontan estas asociacións sen ánimo de lucro, estas escolas de música. Unhas escolas de música que estamos cumprindo a palabra dada. Era un compromiso que fixemos cando chegamos ao goberno e que logo eso derivou noutro que tamén viñamos a cumplir, unha liña que xa se anunciou que ten que ver ca reparación de instrumentos ou adquisición de vestuario tamén para as escolas de música. E xa digo, repito, un 60% máis de orzamento que a no anterior humanización da Rúa Rosalía de Castro entre as rúas Pontevedra e República Argentina. A actuación ten un orzamento de preto de 2,4 millóns de euros, a Diputación aporta 1,7 millóns e o Concello 700.000. Comprende un treito de 110 metros de longitude, unha actuación no seu conxunto de 4.000 metros cuadrados, e ali se vai a crear unha plataforma compartida que vai a implicar menos velocidade, menos ruído, máis sombra, con vegetación e pérgolas circulares, máis lugares de encontro, con un 70% máis de espacio para peóns en 3 espazos perfectamente diferenciados, e un paseo peonil con flores e tamén cun xogo de sombras con textos de Rosalía de Castro, en honor ao nome da rúa. Habrá placas solares para que se poidan cargar as bicicletas e os patinetes, en definitiva, unha actuación moderna, sostible, que converterá un espazo baleiro e de paso nun lugar onde pasar o tempo e crear comunidade. Isto forma parte doutra obra, doutro investimento nun conxunto no total que supón 47 millóns de euros o que a Diputación está investindo no Concello de Vigo. Son feitos, non son mensajes baleiros, feitos. E iso é o que está
provocando que en Vigo se estén executando proxectos de grande e pequena envergadura con financiamento da Diputación. Dígase a grada de gol de Balaídos, a adquisición e reforma do Teatro Cine Fraga, a piscina de Teis, entre outros moitos. E no que ten que ver xa co Plan Concellos, para os que teñen poboación de menos de 50.000 habitantes, hoxe aprobamos 9 axudas por valor de 2,9 millóns de euros, do que se van a beneficiar 6 concellos. Pontecesures recibe 82.000 para completar o financiamento do proxecto do Plan Extra, que era a humanización e mellora integral dos servizos en San Xulián de Requeixo. Pazos de Borbén recibe 86.000, tamén para completar a financiación do Plan Extra, dunha obra que era a mellora da mobilidade peonil entre o CPI Curros Enríquez e o Auditorio Municipal. Nigrán, 230.000 para o condicionamento da rúa Rubido e Contorna da Romana, como anunciou o diputado Jesús Vázquez Almuña esta semana. Silleda recibe máis de 240.000 para a mellora de acceso e o núcleo de Mourelos e Meixomence. Redondela, 2 proxectos para os que recibe máis de 1 millón de euros. 420.000 euros para unha edificación destinada a museos e salas polivalentes e 660.000 para o acondicionamento e a mellora da accesibilidade na rúa Ernestina Otero e a súa continuación polo Paseo da Xunqueira. En último lugar, a Estrada, donde recibe preto de 1,2 millóns de euros para 3 proxectos. A construción dun estacionamento para camións, 61.000. Para completar os 200.000 euros que ten do Plan de Extraordinaria de Infraestructuras Deportivas para a remodelación do novo municipal, sumámoslle 190.000. Por tanto, estamos falando de 390.000 euros, que é no campo do fútbol, onde xoga, entre outros equipos, pois o Estradense, que milita na terceira ref. E preto de 930.000 euros para o arranxo de viais municipais no sur da vila, unha vila que saben que conta cunha gran extensión de territorio dos concellos máis grandes de Galicia, que esa aposta que está a facer o goberno municipal por mellorar os viais da súa titularidade. Así que isto é o avance que tiñamos hoxe do reparto dos investimentos aprobados para os concellos ao abeiro do Plan Máis Provincia, que ten unha cifra récord, 85 millóns para o ano 26 e 27. E logo, como vos decía, fora da Xunta de Goberno, un dos proxectos pioneiros dos que nos sentimos tremendamente orgullosos, o Liña Conecta Rural. Saben que o puxemos en marcha a mediados de abril, ese proxecto pioneiro e piloto nos concellos de Campo Lameiro, Moraña e Portas, 3 liñas de transporte público totalmente gratuitas, operativas os días laborables, para afrontar o reto demográfico, un problema que nos ocupa, nos preocupa, que estamos desde todos os ámbitos, porque entendemos que é transversal, dando solucións aos veciños e as veciñas, vivan onde vivan. En este sentido, o Liña Conecta Rural comenzamos en abril con 300 usuarios. En maio, 600. E nos primeiros días de xuño xa vai preto de 300. Os datos tomáronse o 8 de xuño nos concellos de Campo Lameira, Moraña, e ata o 11 de xuño no caso de Portas. Así que estamos en disposición de decir que un proxecto, outro máis, unha iniciativa, outro máis, que é un éxito. Primeiro, na súa valoración. Aquí conseguimos unha subvención de medio millón de euros, dentro dun marco onde competíamos con todo España. Esta iniciativa foi valorada entre as 100 mellores. E segundo, pola resposta da cidadanía, con un crecemento sostible que lles permite, como xa dixemos, realizar desplazamentos internos á cabeceira do concello ou entre as propias parroquias, achegarse a lugares de moita afluencia aquí na capital da provincia, digas Hospital de Montecelo, áreas administrativas como pode ser en Campo Longo, para realizar xestións nos edificios administrativos como hai aquí, nos xulgados da Parda. Constanos que moitos nenos e nenas utilizan para ir ao colexio, para vir aos institutos, e iso
con todo o que provoca, porque isto é un proxecto, un programa que automáticamente evita os riscos que hai cando collemos o volante, provoca que persoas que non poden conducir pois teñen unha ferramenta gratuita para chegarse ben á cabeceira da comarca ou á propia cidade de Pontevedra. Non teñen que depender de terceiras persoas, toda vez que non poden utilizar o seu propio vehículo, e reducimos o número de vehículos nas estradas e a contaminación. Algo tamén moi importante. Xa digo, eso todo de balde, todo gratuito, ni máis ni menos. E xa para rematar, quero falar dun asunto que está de actualidade. Se o fago desde esta tribuna é porque atinxe esta casa ya a boa imaxe da mesma. Por tanto, eu non podo permitir, porque é un bochorno, como provincia e como goberno, o que imos coñecendo estas últimas semanas e non podemos deixar pasar. Nós non imos deixar pasar. E falo da recepción con honores que a anterior presidenta da Diputación, actual concelleira do Concello de Vigo e actual presidenta do Partido Socialista Galego lle fixo a Fontaneira, a Leire Díaz. Sabedes que é coñecida como a Fontaneira das Cloacas do PSOE, que está investigado por diversos delitos pola Audiencia Nacional e sinalada por artellar unha trama para desestabilizar a xuíces e outros cargos que investigaban a formación ao Partido Socialista. E cando digo honores, é literalmente. Por iso que hoxe quero anunciar que imos a retirar do libro de honra da Diputación de Pontevedra a dedicatoria que Leire Díaz, a Fontaneira do PSOE, lle dedicou a Diputación aos veciños a instancias da actual concelleira do Concello de Vigo. Entendemos que a marxe do que xa coñecemos e o que todavía está por vir, toda vez que hai emprendido un proceso xudicial, non merece ningún minuto máis estar entre esas persoas que sí honraron ca súa presenza e ca súa firma a esta casa, a esta institución centenaria que representa a case 1 millón de veciños e veciñas da provincia de Pontevedra. Esta asignatura, que foi o 26 de abril do ano 22, a raíz do lanzamento dun selo conmemorativo da Catedral de Tui, e daquela, a Antón, que se encargaba das relacións institucionais e directora de Correos, Leire Díaz, foi agasallada con todo tipo de declaracións de afecto por quen hoxe ostenta a presidencia dos socialistas galegos. Apertas e bicos compartidos, os afectos que perduran, e cito textualmente, e son estos declaracións que figuran nas hemerotecas que todos podemos coñecer, as que deberían provocar un bochorno por algúns ou algunha representante política desta provincia. E o pasado está aí, pero é que, ao mellor, hai que facerse preguntas a día de hoxe. E non é ao mellor, hai que facelas. E aí xa se sinala directamente ao goberno local de Vigo. Seguen perdurando os efectos pola fontaneira Leire Díaz. Tiñan coñecemento daquela da súa actividade cando agora se está e sabemos que antes de estar aquí xa facía a realizar esas actividades delictivas? Pensan dar algún tipo de explicación aos vigueses á provincia ou pedir desculpas? E para un alcalde e unha concelleira tan dados á confrontación e ao sinalamento público, acaso Vigo merece un silencio en torno a estes escándalos que implican ao PSOE? Eu agardo que den unha resposta o máis inmediato posible. E pola miña parte, era o que tiña ben a trasladarvos, e se tedes algunha pregunta, pois será respostada. Esta decisión, para o venres que ven, nun comunicado, incluirase dentro da orde do día da Xunta de Goberno do próximo venres. Saliron as plazas, publicouse que se iba a dotar de máis medios e ahora empeza a temporada breve. De feito, esta madrugada ainda un pequeno incendio en Meaño. Como está esta situación agora mesmo? Bueno, Vais a poder entrar novos efectivos este verán? Todo o proceso?
Temos, como sabedes, que foi un compromiso cos sindicatos de incrementar o número de traballadores de bombeiro, 17 en total. Está o proceso que está levando a maior celeridade posible para a incorporación do xeito máis rápido. Procesos selectivos que sabedes que comprenden que si admisión, logo provisional, logo que si reclamación, logo listados definitivos, elaboración de exames, reclamacións. Marcar no tempo cando está finalizado ese proceso. A mí non me gusta dar prazos, porque por experiencia, cando das plazos de procesos de selección, que se recurren a unha cousa ou outra, hasta que sexa definitivo, pois pode dar as súas voltas, pero está no bo camiño un esforzo enorme que foi recoñecido polos propios sindicatos por parte da Diputación de Pontevedra e que, sin lugar a duda, vai a marcar un antes e un despois para a cobertura no conxunto da provincia desos 4 parques que temos do Consorcio Provincial. investira demasiada proporción, digamos, desas axudas no festival e que ese vai ser un dos motivos de que esta sexa a última edición, non sei que ten que dicir o organismo respecto. Bueno, eu, pois, sabedes que son festivaleiro, con mágoa sinto pois o que está pasando co Surfing Lérez, donde aquí todos os festivais que hai na provincia, que xa son moitos, pequenos, medianos e grandes, teñen opcións a concurrir a diversos tipos de axudas da Diputación. Temos programas específicos. Que acontece? Que logo hai os Rías Baixas FES. Esos son unha liña de axudas específicas para festivais que cumplan uns determinados requisitos, donde, entre outras cousas, teñen que cobrar entrada. E aí nós temos unha aposta forte, e o que fai que hasta ahora houbera dos 5 festivais probablemente máis importantes da provincia, falo ano 25, pero que no ano deste ano, incluso se incorporen máis. Dito isto, eu, se se pudera, facer todo o posible para manter o Surfing Lérez, me gustaría. De feito, quero manter un encontro con eles para ver se esa decisión pudera ser reversible e dentro do marco de axudas no que nos movemos aquí na Diputación, que, que nós, os festivais, os apoiamos. Para quen promove? Pois eu entendo, pero falo de festivais, falo das escolas de música, falo de asociacións, toda a axuda é pouca, pero, polo noso grande área, que non se perda. No de Liña Conecta Rural, era un proxecto pioneiro. Non sabíamos cal iba a ser o resultado. Temos unha gran capacidade para captar fondos europeos. Demostrámoslo. Fomos a conseguir esos fondos europeos. Ahora temos este balance que todo indica que vai moi ben. E isto remata para o ano 2027, en xuño, creo recordar, e a partir de aí, tomar decisións. Pero convencidísimos que é unha das grandes medidas que se loita contra o reto demográfico. Algo máis? Non? Muchas. Oye, Mari, non cho contaron, pero estamos...